Son Roberto Nogueiras, son artista plástico e unha parte do meu traballo é a elaboración da máscara do entroido de Xinzo de Limia, que é a pantalla. O meu interés polo entroido e pola pantalla nace desde que son un neno. Na miña casa é algo que se viviu con moita pasión, é algo que me inculcaron os meus pais e dai ven un pouco o meu interés. Bueno, a arte de crear pantallas, no meu caso, pois é un pouco de forma autodidacta, aínda que sí que me preocupei por estudiar a outros artesáns e vendo xentes do pobo como elaboraban a súa propia pantalla, hai unha parte do proceso que sí que se pode decir que é de forma autodidacta. O entroido para min é sinónimo de liberdade, de transgresión. Ten outra parte que ten máis que ver co rito e co ser humano, ca forma máis primitiva do ser humano, e un pouco ese é o que entendeu por entroido. A tradición do entroido creo que é algo, na provincia de Ourense, creo que é algo moi ancestral, e que é algo que se supo manter no tempo de xeración en xeración, cunhos valores e cunha carga sentimental e emocional moi importante. Bueno, o meu proceso creativo a hora de elaborar unha pantalla gústame o trato personal coa persona que vai portar esa máscara, gústame facer un análisis de como é, de un pouco a súa psicoloxía e un pouco o seu aspecto físico, pois para que a pantalla encaixe un pouco con el dentro da miña forma de traballar.